Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Neste verán recibiremos a primeira drag pandereteira da historia de Galicia e coñeceremos a historia da República Federal da Illa de Arousa. Tamén falaremos de viño cos nosos amigos de Martín Codas, coñeceremos unha nova receita de saboreo salnés, afondaremos nas propostas de lecer para as vindeiras xornadas e moitas cousas máis. Como sempre, moita música da man de Jacobo Conde e o seu set musical. Esta semana visítanos Macarena Tejada. Que tal, Dani? Moi boas, pois aquí estamos unha semaniña máis no set musical do Verán e desta volta connosco Macarena Tejada. Que tal, Macarena? Moi boas. Boas tardes. Bueno, levaste unha vida por diante nisto da música, como empezaches ti? Pois mira, foi moi terno. Eu empecé con 14 anos, empecé cantando coas miñas amigas e daquela empezaba soando Camela. Quen non na súa vida escutou cantou ou bailou algo de Camela. E bueno, pois desde aquela sempre me pedían que cantara con elas e que lles fixera así algunha canción. E despois de aí, bueno, pasaron os aniños, tes 13, 14, 15 anos, vas estudiando, terminei a carreira, contratáronme para traballar nun grupiño destos de veráns e desde ese momento supen que quería vivir e traballar da música. Totalmente. Bueno, hoxe aquí no Verán imos a escoitar Miña Naiciña, un tema que está a puntiño, non, de sacar un videoclip. Sí, estou niso, é o tema máis importante da miña vida, porque está dedicado a miña nai, que falleceu fai 3 aniños, e, bueno, representa moitísimo para min, moitísimo. Estou super contenta e dentro de nada estarán en todas as plataformas para que os coita xente. Macarena Tejada sempre cantando cos teus sentimentos, non? As túas cancións reflexan o que te sintes en cada momento. Sí, ata agora todas as cancións que compuxen e todas as que teño feitas son sentimentos que levo dentro e que necesito expresar. É a miña maneira de decir, estas son eu, estos son o que sinto e o que quero. Nai galega e pai andaluz. Sí, unha mestura de culturas increíble. Sí, eu feliz, de verdad. Sí, porque por unha parte podo compoñer en galego, que me encanta, e por outra parte a min gustame moitísimo o pop flamenco, e fago moitas cousas tamén así nese sentido. Así que encantadísima de ter esa mezcla. Falando de videoclips, Terra de Son. Sí. Que tamén é un tema incluído no teu traballo. Sí, Terra de Son foi feito ano pasado na pandemia, e aparte ten algo moi bonito que bueno, como non se podía sair, eu puxeme en contacto con amigos e con familiares para que me mandaran un anaquiño dos seus lugares preferidos de Galicia, e con eses trociños fixemos o videoclip de Terra de Son. E bueno, que che vou dicir, para min foi, cando vin, empecé a chorar, e bueno, foi increíble, foi increíble. Macarena, gracias desde aquí, perdona, nada. a toda a xente que se involucrou desa maneira, porque o levarei sempre conmigo. E iba a dicir que Macarena ven dende Narón, dende Ferrolterra, sí. E tamén traballo con Dúo de Ases. Sí, eu teño Dúo de Ases, e aparte, o ano pasado, íamos a salir porque fixemos unha fusión coa Orquesta Foliada de Ases. Chamase Foliada de Ases, que se Dios quere, en canto isto mellore un pouquiño, pois o ano que ven estaremos aí dando todo, porque vai sair sí ou sí. Bueno, de cara a este verán, traballando noutras cousiñas tamén, Macarena? Sí, eu fago cousiñas como solista, nos están salindo, van salindo pouquiño a pouco, pero bueno, parece que a xente vai se animando e algunha cousiña hai. Moi ben, pois no verán estamos xa desexando que verte actuar, Macarena, e coñecerte un poquinho máis, de acordo? Vale, pois quedamos con Macarena Tejada.
Galicia, terra de lume, terra de ríos, de monte, de sol. Lugares que viven alleos a unha realidade que nos golpeou. Os cantos, as risas, os bailes, momentos queridos, recordos baixos. Son hoxe silencio e tristura que embriagan as almas do noso corazón. Terriña, non chores, terriña, os teus loitamos xuntiños, forza do povo galego vence a calquer enemigo. Terriña, non chores, terriña, ao lonxe se escoitan tambores, aqueles que un día soaron voltarán máis firmes e fortes. As vaguas da tua pureza enxugan o manto da tua verde cor, pensando que houbo algún día unha melodía feita tradición. Non temas, Galicia querida, son moitos en quen confiar, levan guardado no peito un anaco de amor incondicional a unha terra e a unha cultura que no tempo perdurará, e ao final deste longo camiño nosa Galicia voltará a soar. Terriña, non chores, terriña, ao lonxe se escoitan tambores, aqueles que un día soaron voltarán máis firmes e fortes. Non temas, nosa terra, pronto voltarás a soar. Pois aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén xa saben en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Xa saben que neste programa encántanos o viño, pero temos un preferido, por suposto, o Martín Kodax, pero nesta cooperativa hai moito máis que viño. Imos coñecer agora de seguido as propostas culturais e de lecer que teñen preparadas nesta adega para esta campaña de verán. Recibimos aquí no set que temos instalado aquí no Concello de Sanxenxo a Irene Fernández de la Torre. Que tal? Moi boas. Boas, Dani, moitas grazas por convidarnos. Pois nada, benvido ao Verán Verán. Bueno, vamos a falar de todas esas propostas que tedes na adega Martín Kodax, un ano distinto, pero aínda así, con todo, ateigado de propostas, non? Sí, pois a verdade é que sí, pese, como dicías, a este ano que por mor da pandemia ten sido un pouco complicado para todos, desde Martín Kodax sempre apostamos dende logo pola cultura, máis concretamente polo enoturismo, para nós é unha das nosas señas de identidade, por eso temos un programa de actividades moi ambicioso para este verán, que ademais se complementan coas actividades que xa dispoñemos durante o longo do ano, non?
Bueno, todo este programa xira en torno ao mesmo eixo en que están baseadas máis ou menos estas propostas. Pois sí, teñen todas en común pois o arraigo á terra, non? O que nos fai únicos, o que fai únicas as Rías Baixas, que ao final pois é a nosa gastronomía, a nosa xente, a nosa cultura e como non os nosos viños, non? Entonces todos os eventos xiran en torno a esta cultura do viño dun sentido máis amplo e bueno, a facer disfrutar a tanto a xente do Salnés como aos visitantes de todo este universo. Vos xento, polo tanto, como ti comentabas, de fomentar o enoturismo que tan de moda está a pesar da situación que estamos a vivir, non? Correcto, sí. Como che decía, para nós é super importante esta visión do mundo do viño e a chegar sobre todo a cultura e o enoturismo a todos os públicos, non? Que a veces pensase que é un mundo moi elitista e nada máis alonxado da realidade, non? Que tens que ser un experto en viños e a verdade é que para nós é moi importante esta parte tamén máis didáctica dos nosos eventos e actividades, pois para que todo o mundo coñeza un poquinho máis deste mundo e facelo sentir partícipe, non? Unha aposta polo enoturismo en Martín Codas que xa non é de agora, xa anos que se está a impulsar. Que supón para esta adega o desenvolvemento, o impulso deste tipo de actividades? Pois para nós é unha maneira, como che decía, de pôr en valor a nosa terra, no? o noso territorio, este carácter atlántico, que é o que realmente lle dá personalidade, no? Os nosos viños, os nosos albariños, que teñen esa salinidade, ese frescor tan propio que brinda esta esencia atlántica, e por suposto é unha aposta polo turismo seguro nestes momentos, como non, pois polo enoturismo e a cultura do viño, pois desde todas as súas vertentes, no? A gastronomía, que sempre vai acompañada, a paisaxe, como non, que tamén nos acompaña. Fundamental, claro. Exacto, acompáñanos en todas as propostas que temos de verán, en todos os eventos, posto que o escenario ideal é a nosa terraza, que se non a coñecedes, pois xa está tardando, animamos a todos a vir. Bueno, ali se desarrollan todos os nosos eventos nun entorno maravilloso, que a verdade é que é unha delicia, está tendo moi boa acollida. De contado, imos curiosear esa terraza de Alma Atlántica, xa comentabas ti, propostas seguras, porque a vida ten que continuar aplicando todo o que temos que aplicar, e neste caso tamén Martín Codax impulsou un protocolo anti-Covid para poder desenvolver todas estas actividades. Un poquinho en que está baseado todo este protocolo? Pois sí, é algo, bueno, un reto que nos enfrentamos, non? Xa dende o ano pasado, cando comezou toda esta situación, que superamos, a verdade, con creces. Estamos moi contentos nese sentido de poder ofrecer unha alternativa de ocio e de enoturismo segura, seguir apostando por el. Para ilo tuvemos que implantar, lóxicamente, varias medidas, adaptándonos á situación a que estamos a vivir, seguindo todas as recomendacións das autoridades sanitarias. O noso persoal está formado en medidas de protocolo anti-Covid e despois dispuxemos de medidas concretas, por exemplo, temos puntos higienizantes con gel hidroalcohólico en todos os accesos ás instalacións, os eventos que facemos como son, que xa avanzarei despois, pero as tardes do Atlántico e as Tecnoviaxes, que son os eventos da programación especial estival, pois facémolos en grupos moi reducidos, tivemos que reducir moito o aforo, pero bueno, tamén o fai máis exclusivo de algunha maneira. Despois tamén sempre aseguramos que, como che decía, se respeten a distancias de seguridade en espacio aberto, porque o facemos na terraza, e ademais colocámolos en grupos burbulla de máximo 4 persoas para que a interacción entre os asistentes sexa a mínima posible. E, por suposto, a obrigatoriedade de levar sempre en todo momento mascarilla, excepto, claro, no momento, non, de probar os viños de Martín Codax. Exactamente, porque senón non sería o mesmo, non? No momento de degustar unha proposta gastronómica ou catar os nosos viños, pois, lóxicamente, nese intre sí que poden retirar,
pero despois continúan con el aposta durante todo o evento e a verdade é que estamos tendo moi boa resposta. Bueno, Irene, pois se te parece, afondamos agora máis en detalle nesas propostas que tedes programadas en Martín Codas. Comezamos por, se te parece, a Xenoviaxes de Codas, que isto é unha experiencia novidosa, non? Pois sí, é a primeira edición das Xenoviaxes, como ben dicías, Dani. Bueno, estamos moi contentos. É un formato experiencial, porque a nosa idea, como apuntamos, é crear experiencias en torno ao enoturismo, pero tamén moi didáctico. Entonces, a idea é que os asistentes nos acompañen a través dunha viaxe, ¿no? A través dos sentidos, como non do viño, para percorrer pois distintas localizacións etnográficas, tanto de Galicia como de España, como a nivel tamén internacional. Da man de sumillers convidados, pois podemos coñecer diferentes viños singulares, e a verdade é que é unha maravilla, tanto para amantes do viño como para aqueles que se queren iniciar un pouco neste mundo tan apaixoante. Polo que teño entendido, xogas un pouco non con esa versatilidade, non, que teñen os viños brancos neste caso, non? Sí, correcto. A Xenoviaxes é tamén un pouco un homeaxe aos viños brancos, non? É unha demostración da versatilidade que nos permiten, pois dependendo da súa elaboración, do momento de consumo, do varietal, fai que, bueno, cada un sexa totalmente diferente, non? Entón é un pouquiño inculcar toda esta filosofía a través, como te dicía, de sumillers expertos convidados, e a verdade é que estamos moi contentos con este novo formato. Pois seguimos, se te parece, con esas tardes do Atlántico que nos imos atopar nesa iniciativa. Bueno, pois esta é unha iniciativa un pouco desenfadada, por así dicilo, ¿no? Que por sorte sí que pudemos recuperar este ano, porque se teña feito anos atrás. Continuamos este ano, eso sí, adaptado, pois, como che decía, adaptando, por exemplo, o aforo e outras medidas. É unha proposta gastronómica no que o albariño é o coprotagonista da velada, non? Entonces, pois, está dedicada, neste caso, aos novos talentos da cociña galega que están despuntando, con distintos tipos de cociña e propostas. Bueno, eles o que fan os chefs convidados é presentarnos as súas propostas gastronómicas, que van sempre maridadas cos mellores viños das adegas. Pois nós precisamente quixemos coñecer unha desas tardes do Atlántico, unha xornada na que estivo moi presente a cociña mexicana. É unha reportaxe de Jacobo Conde e Manu Martínez. A cooperativa Martín Codas volve a encher a súa xenda durante todo o verán con actividades enoturísticas basadas na creación a través da gastronomía, de viños singulares e tamén de cultura galega. E faino neste inmellorable escenario. Estamos na terraza de Martín Codas e vimos a vivir moi de preto as tardes do Atlántico, que pretenden presentar as xóvenes promesas da cociña galega. Hoxe a protagonista é a cociñeira mexicana Adriana Martínez, xefa de cociña do restaurante Cicatela da Coruña. Conosco Adriana Martínez, xefa de cociña do restaurante Cicatela da Coruña. Moi boas, Adriana. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Bueno, en primeiro lugar, por onde ven a paixón pola cociña? Bueno, desde muy pequeña, en México es muy tradicional cocinar con los abuelos, con los padres, y todo viene a raíz de mis abuelas. Ellas siempre cocinaban y siempre te integran en la cocina, entonces desde muy pequeñita viene de ahí. Bueno, despois ímolo a ver, pero nas tardes do Atlántico, xe, Adriana, que vas a facer? Bueno, vamos a hacer un guacamole costeño, que es el típico guacamole de toda la vida que conocemos, con unas gambas y un glaseado de tamarindo con chipotle. Un menú completo. Un menú completo. Adriana, gracias por compartir este tiempo de tele connosco. Gracias. Muchas gracias a vosotros. Xa estamos con Javier Padín, el o sumiller de Bodegas Martín Codas. Que tal, Javier? Moi boas. Moi boas, que tal? Bueno, e que pretende as Bodegas Martín Codas facer durante estes meses de verán? A chegar un poquinho máis o no turismo da zona a todo que veña ata aquí, non?
Sí, a nosa intención é aumentar, achegar, como ti ben has señalado, a cultura do viño, a xente, a paixón por este tipo de elaboracións e ademais sumada á cociña, non? Os elementos dos produtos tamén, tanto locais como esa cociña un poquito máis internacional e a través tamén do apoio hacia os cociñeiros da zona que fan este tipo de elaboracións tan únicas que combiñan moi ben cos nosos viños neste caso. Pues vimos esta idea de enoturismo y nos gustó y bueno, pues ya habíamos probado el albariño y bueno, podemos probar también esta nueva experiencia, a ver qué tal. Bueno, realmente ya conocemos este sitio porque hemos venido tanto a conciertos como a catas otras veces y también a maridajes, con lo cual el entorno ya nos gustaba y cómo lo tienen montado, y este tipo de comida nos gusta, con lo cual pues queríamos probarla. Pois xa o podemos comprobar, Dani, a cociña mexicana sí que marida moi ben cun bo viño albariño. Todo un éxito aquí en Martín Codas, as tardes do Atlántico. E agora só queda brindar por todos vós. Pois aí estaba, acabamos de ver esa reportaxe que, por certo, continúan, non? As tardes do Atlántico continúan durante todo este mes de agosto, non? Exactamente, de feito as tardes do Atlántico tivo un éxito tal que por mor da demanda tivemos que ampliálo, xa que inicialmente en xullo era tan só os mércores, e en este mes de agosto ampliamos a programación a martes e mércores. Esgotamos as entradas nun tempo récord, co cal moi contentos. Bueno, o que imos a topar no que queda de agosto son distintas propostas gastronómicas. Teremos como convidados dos 13 participantes que xa pasaron pola nosa terraza, quedan 5, que serán Adrián Albino do restaurante Niño Corvo, situado en Vigo, que a súa proposta é como meter a cabeza no mar, por así decirlo, con produto fresco e tamén con toques sudamericanos e fusión asiática. Despois temos tamén a proposta de Tomás Rubio, da restaurante A Viaxe en Santiago, que cociña peruana tamén con fusión de outras cociñas. Despois teremos a visita de Carlos Insua e Jordi López, que veñen desde o restaurante Benedita Lisa, tamén en Santiago, con a cociña pois moi elaborada que fusiona Mediterráneo co Atlántico. Despois Gonzalo Pose visitarános como penúltimo convidado, que ele é o chef de Argentinos Burger, que nos deleitará con unha proposta moi neoyorquina. E por último teremos como convidado a Iván Domínguez do restaurante Nado, que nos traerán unha cociña pois moi elaborada e inspirada tamén no Atlántico. Bueno, aí están esas tardes do Atlántico que van encher tamén de actividade Martín Codas no que resta de mes de agosto. Iso sí, o que caeu este ano, Irene, foron esas célebres xornadas dos xoves do Atlántico que tanto gustan dende hai tanto tempo. Supoño que na adega estades con ganas, non, de poder retomalas en canto sexa posible, non? Moitísimas ganas. É unha pena que este ano non se puderan levar a cabo, pero bueno, é certo que é un formato pois máis amplo, non? Con un aforo moito maior, co cal polas circunstancias decidimos pois non perder esa esencia, non? Que ao final convertiuse, como ben dicías, nunha das señas de identidade da casa. Bueno, continuar e volver o ano que ven con máis forza se cabe, non? Entón xa estamos preparando cousiñas para o ano que ven, sí, eso é o que podo adiantar polo momento. Nada máis de momento, non? Non, sorprenderán moito os asistentes e bueno, esperamos poder disfrutar outra vez deses concertos, esas noites máxicas nas adegas moi pronto. O que sí que se nota xa non na xente neste verán que ainda sigue sendo un pouco atípico e que hai moitas ganas de facer cousas, de vivir experiencias, de poder gozar tamén un pouco o aire libre, un pouco tamén despexar a cabeza, non?
Pois o certo que sí, nos estamos notando moitísimo, como ben dicías, moitísima xente que nos pregunta pois polos concertos, polo todos os eventos que estamos a organizar, bueno, é un sinal moi positivo de que as entradas esgotaronse en tempo récord, non? Entón sí que é un sinal pois de que a xente ten ganas de reactivarse, isto é moi positivo, tamén de que unha oferta cultural segura é posible. Entón, desde aquí, pois, animo a todos os espectadores a que nos sigan en redes sociais, na página web, para estar ao tanto de todas as novidades que temos e eventos, que se animen a chegarse ás adegas Martín Codas a visitarnos. Pois como sempre, adegas Martín Codas con moitísimas propostas e cuns viños que a verdade é que maridan con todo, por exemplo, maridan cos produtos do mar. De contado imos ver unha reportaxe no Concello de Vilanova de Arousa, aquí ao ladiño, onde estes días celebraron a festa do mexillón e do berberecho. A min, antes de nada, quédame agradecerlle a Irene que visitase esta semana o Verán, foi un placer, Irene. Moitísimas grazas. E por último, xa sabes que é tradición, dende hai moitísimos anos neste programa, remata las entrevistas coa nosa copa en man, brindando, por suposto, con Martín Codax. Un placer. Está muy bien todo. En general, genial. La gente de aquí sois espectaculares. Sí. Cuidáis mucho el turismo. No puedo pedir más. Está bien, la verdad. Y es bueno que haya esto, sobre todo para gente que no conoce pues el producto y todo esto, pues viene bien, la verdad. Yo siempre le hablo a mis amigos de Galicia muy bien y eso, que es un sitio bastante tranquilo y que se come muy bien. A calidad superior, como todos los anos, está moi bo. Están xa grandes, o mexillón finaliza o ciclo final do verano, o sea, ahora mismo é época boa de comelo, están cheos e moi bons. Ao vapor, vinagreta, empanada, mejillón tigre e berberechos ao vapor. Hai varios tipos de empanada, ademais da de mejillón, hai de atún e de bacalao con pasas. E paella e pulpo. Ao vapor sale moitísimos, pero a vinagreta tamén é un éxito. A vinagreta sale máis cando fai máis calor. Por a temperatura, como se sirve frío, pois cando está o tempo quente se vende máis. Pedimos croquetas, empanada e mexillóns tigre e postre. Que es la primera y yo creo que la única fiesta gastronómica que hemos visto por la zona, porque la del pulpo está cerrada, la del albariño no, tampoco se celebra. Nos enteramos de esta y hemos dicho aquí, y mañana volveremos seguramente. Pues hemos pedido bastante pulpo y... joder, ¿cómo se llaman las...? Y berberechos y... berberechos, mejillones... y mejillones. Croquetas. Y eso, y croquetas. Pedimos de todo, porque somos de buen comer, mejillones, croquetas, y lo que vamos a ir pidiendo, pulpo, sí. Lo que nos falta. Galicia al cielo. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aí estamos de volta no Verán, imos xa coas propostas de lecer e comezamos co Camiño das Estrelas que fai parada en Sanxenxo. O espectáculo inclúe música, maxia e circo. Na cita en Sanxenxo actuarán, por exemplo, César Romero, que estamos a ver, Alejandra Pais, Ana Paz ou Fernando Hernández. Tamén haberá o copro baile cos vigueses Grown as Ojana. A entrada de balde ata completar a capacidade. A cita o xoves 19 deste mes na Praza dos Barcos de Sanxenxo. Que tu risa es mi condena, baila que esto no se acaba hasta mañana. Con un poco de tu amor nada es igual, nace un algo en mi interior. En Carril, entre tanto, prepáranse para unha nova edición do Ameixa Rock.
O cartel deste ano inclúe a estes que están a ver, Viri Birloque e tamén Ameixas Bravas e DJ Fangueira. Tamén vai haber viaxes a Cortegada, pasacalles e actuacións na sesión Bermú. A cita, tomen nota, o 4 de setembro con entrada de balde. E atención Televisión Ferrol, que agora imos coas festas da cidade departamental. E pola cidade de Pontevedra estiveron estes días Pili Pampín e Ortiga, dous artistas con estilos musicais ben distintos, pero que un día cruzaron os seus camiños. Contaron a súa experiencia no Entre as Vistas, un programa de conversas con personaxes famosos que organiza o Concello de Pontevedra, que busca o fomento do galego. Pois si, Dani, o Concello de Pontevedra efectivamente volve a apostar polas entrevistas en galego e para iso volve a organizar unhas entrevistas o segundo ciclo, segunda edición, e para iso reúne a distintos artistas da nosa comunidade, pois para iso, para falar das súas experiencias na vida cotiá e tamén o seu traballo en galego, sempre en galego. E fixadevos que nes están hoxe aquí no Teatro Principal, connosco Pili Pampín e tamén Chicho, máis coñecido como Ortiga. Moi boas, Ortiga. Hola, que tal, como estamos? En primeiro lugar, temos que decir, Pili Pampín, música galega, Ortiga, outro tipo de música. Como coñeceches a Pili? Pois un día invitáronos con outro grupo que teño aí que se chama Bollanca Costopa a participar en Land Rover. E bueno, dixéronnos que si queríamos colaborar con Pili Pampín facendo así unha canción nosa e, bueno, que cantara ela e tal e cual. E pareceunos unha idea maravillosa, preguntámoslle que lle parecía, tamén lle pareceu ben, entón, pois, joa, unha maravilla, non? Tiña primeiro Ortiga, Pili, non era por outra cousa, é moi boas, que tal? Tranquilo, moi boa tarde, no, tranquilo. Ese foi o primeiro contacto, non, con Ortiga? Sí, foi o primeiro contacto con Ortiga. Teño que recoñecer que non nos coñecía. Miñas fillas sí, por suposto, que me dixeron ao chegar a casa, mamá, por favor. Pero non, que sí, que fixemos muñeira do interior. Eu pasei no pipa, chico, de verdad, pasei no pipa. Moitas visualizacións ten esa actuación, sí, sí. E a partir de aí, pois, surxeu unha amistad moi chula. Contentos por estar neste ciclo de entrevistas sempre en galego, non? Home, sí, eu sempre que me inviten a ir a algún sitio, pois encantado de ir e ademais pois, charlando dun tema tan interesante e ademais con Pili Pampín, que máis podo pedir, non? A túa música, Ortiga, de que xeito se fai fusionando a galega? Hai algún truco? Faise dun xeito moi natural? Como pega unha cousa ca outra? Pois eu non sei, eu a verdad fago o que me acorda e voulle dando e pouco máis. O sea, bueno, a veces ocurre se algo en galego, a veces en castelán, a veces en acorde maior ou menor e pois irlle dando e pouco máis, non? Traballo en galego e vida en galego. Eu, por suposto, sempre. Sí. E de feito temos a bonita oportunidade de que temos a oportunidade de ir a viaxar ao exterior, a todos os galegos que temos alá que se acordan tanto da nosa terra, e como sempre cantamos en galego, pois eles queren oír os temas alá, e entonces pois vamos alá, sea a México, a Suiza, a Buenos Aires, a Argentina, onde sea, sí. Farruco foi ao muiño, volveu cheo de fariña, en muiñeiro non sei con que andaría, non sei con que andaría. É un ano moi distinto, un ano moi atípico, iso falábamoslo fora de cámara, de non poder bailar nos concertos, de non poder erguerse e bailar eso, unha muñeira acompañado, ten que ser complicado, non? Facer un concerto e que a xente estea na bancada. Sí, pero bueno, eu creo que tamén todo o público entende a situación tan excepcional que vivimos, entón, pues a min gustame pensar que isto é como un puente así que vai durar pois o menos posible e bueno, se podemos de momento ir facendo cousas para que o sector non morra e además, pois, eu que sei, pola propia nutrición da alma un pouco, pois genial porque todo vai pasar e ao final volveremos como antes. Como está indo o verán, Pili? Pois moi floxiño, levamos 2 anos, a verdade que moi floxo, este ano vaise facendo algo, pero non como era un verán normal que estaríamos a tope, sobre todo este mes de agosto, non? Estaríamos nunha esquina en cada lado. Pero eu que decía, Chicho, oxalá que pase pronto isto porque
Nós necesitamos traballar para vivir. Hai moitos compañeiros meus que están pasando verdadeiras necesidades, chegando incluso de estar vendendo o camión da orquesta, o equipo de sonido, todo para poder manter a familia. É moi triste, pero é o que nos tocou vivir e oxalá que desaparezca pronto este bicho que temos aí maldito, como digo eu. Hai algo entre vos que podamos ver iso nun futuro, algún traballo ou non che vou a sacar nada, Ortiga? É que despois berranme, se conto, pero algo verá. E supoño que despois do verán, pois hase saber. Pois quedamos con iso. Si eu son a primeira que quere velo xa e non me deixa tampouco, claro. Se non che deixa Eso é porque son un desastre e olvidouse me mandalo, Indo di, bueno, vale, pois sí. Pois Pili Pampín, Chicho, Ortiga, hoxe en entrevistas, moitísimas gracias por estar connosco este tempo de tele e que vaya moi ben, vale? Que os artistas, nós, o público tamén vos necesitamos. Porque non hai outra pena mellor. Que yo vivo en un mundo vacío y que no tiene dueño. Cuento las horas, los días que quedan de más sufrimiento. Pienso que con solo un suspiro y un soplo de vida yo logré vencerlo. Y tomo mano haciendo el calor de ese vago recuerdo. Amigo, por ti lucharé hasta que el día termine. Amigo, para ti estaré siempre que necesite. Camina conmigo, toma mi mano. Seguro que juntos luchando podemos lograrlo. No tengas miedo, yo te acompaño. Seguro que juntos luchando podemos lograrlo. Conozco lugares repletos de historias que marcan el tiempo. Anhelo momentos vividos truncados de un vago recuerdo. Amigo, por ti lucharé hasta que el día termine. Amigo, para ti estaré siempre que necesite. Camina conmigo, toma mi mano. Seguro que juntos luchando podemos lograrlo. No tengas miedo, que yo te acompaño. Seguro que juntos luchando podemos lograrlo. Confío que llegue el momento de abrirse mi alma y alcanzar el cielo. Espero mis manos sedientas afirman que todo se vuelva eterno. Confío que llegue el momento de abrirse mi alma y alcanzar el cielo. Espero mis manos sedientas afirman que todo se vuelve eterno. Camina conmigo, toma mi mano, seguro que juntos luchando podemos lograrlo. No tengas miedo, yo te acompaño. Seguro que juntos luchando podemos
Pois nada, aquí continuamos no verán, todo lugar, por moi pequeno que sexa, ten unha gran historia detrás. No caso da Illa de Arousa, lugar singular onde os haxa, hai anacos do seu pasado que chegaron ata nós en papel de Estraza. Hoxe botamos a vista atrás e recibimos aquí no verán a Fernando Salgado e a Juan Otero Genito, autores do libro Papel de Estraza. Que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Bueno, Fernando, ademais, compañeiro, xornalista do Diario de Pontevedra, Juan, historiador insular, un dos grandes coñecedores da historia da Arousa. Dicía eu, non, que a historia da illa, ainda que é un lugar ben pequerrecho, que tamén ten momentos moi grandes. Imos comezar precisamente por ese momento que chegou ata nós nese papel de Estraza, despois explicamos esa historia. Estamos a falar da declaración ou da proclamación da República Federal da Illa de Arousa, aló polo ano 34, unha historia, cando menos, moi singular, non? Non sei quen quere comezar. Veña, adiante. No, a ver, o título do libro Papel de Estraza, que dá precisamente nome a nun papel de Estraza, en outubro do 34, plena República, da Segunda República, hubo unha folga xeral en Asturias. Na Illa de Arousa, que era un feudo tamén importante, revolucionario, digamos que empezaban os sindicatos a funcionar, o Partido Socialista tiña a súa representación importante, un pouco apoiando aos mineiros de Asturias, proclamáronse en folga na isla. Entonces, deixaron de ir a xente, deixou de ir ás fábricas, negáronse a descargar o peixe, e claro, todo isto, os fabricantes empezaron a decir, púdrese o noso peixe, chamaron a Guardia Civil, e, mentras tanto, no bar O Nicho, que era un bar de Juan Otero, chamábase como a mí porque era tío meu, pois era un bar onde se reunía un pouco, digamos que as personalidades, entre comillas, da illa, non? E ali, falando da revolución, pois fixeron un gobierno revolucionario independiente da Illa de Arousa. Nun papel de Estraza escribiron isto. Nunca había ali no bar, non? Colleron un anaco de papel no bar e escribiron gobierno revolucionario independiente da Illa de Arousa. Nos vamos a solidarizarnos e vamos a facer un goberno independiente. Xa que queren facelo tamén en Cataluña, porque xa a Generalitat daquela era importante. E ali escribiron os nombres o presidente do goberno, o ministro de Educación, que era o maestro, o ministro de Facenda, aí nombraron todo o goberno. Entonces o maestro meteu o papel no bolsillo. Claro, pola tarde, cando realmente os fabricantes chamaron ao goberno civil, pois ven un piquete de Guardia Civiles á illa, desembarcan e empezan a registrar as casas. Coincide que encontran a segundo Nine, que era o maestro, e ven que pon Gobierno Revolucionario Independiente de Arousa. Vanse casa por casa buscando Claro, porque a cousa de entrada non ia en serio, digamos. Non ia con moitas máis que unha simple broma, pero con visos de decir, aquí nós tamén queremos ser independientes. Hai que coincide na época que a illa quería independizarse tamén nesas fechas de Vilanova, que o conseguiu despois pasando a depender de Vila García desde o 35 hasta o 45. E iso é o papel de Estraza, é o que explicamos un pouco aí, aparte de outras cousas da illa, o tema do Gobierno Revolucionario Independiente. Aí está o papel de Estraza, que lle dá título a esta publicación, na que tamén falades precisamente deses rexistros que comentabas agora, Juan, tamén das detencións, da represión que chegou despois, tamén no 36, por exemplo, non? Claro. Que é que xustamente no 36, que parecía unha broma no 34, levou a un montón de xente á cadea. Claro, porque no 36 non se esqueceu o do 34. Exacto, pero xa no 34 acabaron na cadea moitos, por sobreseuse todas as causas. Pero no 36 acordáronse deles. Por qué? Porque era xente combativa, era xente ilustrada, era xente que loitaba pola xusticia social, xente que tiña unha conciencia sindical, e no 36 moitos deles foron vítimas. Pero iso é un episodio que se repetiu en moitos puntos de Galicia. Moita xente que apoiou no 34 a República e que apoiou a Asturias foron detidos e quedaron libres, pero no 36 os mataron a casi todos. Xa. Bueno, hai outras historias que tamén se recollen no libro, en papel de Estraza, moitas, por suposto, vinculadas co mar, cos conflitos do mundo do mar, tamén esa escola, non, que se creou nos anos 20 no Pósito, non?
Sí, a ver, o Pósito da Illa é do ano 1922, precisamente vai a cumplir anos o ano que ven, vai a cumplir 100 anos. 100 anos. O Pósito, que era un pouco un sindicato do mar, agrupaba a todos os mariñeiros, preocupouse moito pola educación dos seus fillos, non? Crearon unha escola que se chamaron posteriormente Escolas de Orientación Marítima. Estas escolas eran propostas polo Pósito e subvencionadas polo Pósito. O maestro sempre era, aparte de ser o maestro da escola, era o secretario do Pósito, non? Porque era unha persona con un pouco máis de nivel. Nesa época hubo xente importante, hubo Luis de Sá, que foi un pontevedrés moi reconocido, Antonio Morales Belmonte, que recordo sempre falar del, cando eu era moi rapaz, como un maestro exemplar, era andaluz, e veu parar a illa e fixo unha labor impresionante, impresionante. Fernando pode contar cousas que no libro escribimos del, non? E que ben hai un punto que me chamou moitísimo a atención, é que había un mestre que daquela enseñaba Esperanto aos rapaces. Un idioma universal que, se non me recordo malo, creara un polaco. Para alguma maneira, pois, creara a paz universal, que nos entenderamos, etc. Faláballe, por exemplo, de misións aeronavegadas que se facían hacia México, onde avións que querían facer o voo sin escalas hacia México, as seguían desde aquí. A editorial Seis Barral, daquela, lle deron un premio pola labora pedagóxica que fixeran, o sea, a que nivel estaba aquela xente, non? Para vémolo dos ollos de hoxe en día, e ainda hoxe en día nos parece avanzadísimo. Nos sorprende, non? O avanzado sin duda, claro. Por exemplo, o equipo de fútbol se chamaba Titanic, pero logo pasou a chamarse Céltiga precisamente pola intervención dun dos mestres. Céltiga, que era a revista dos intelectuales galegos en Bos Aires, o sea, que deixaron unha pegada impresionante, non? A ti, Fernando, tamén che chamou a atención o papel da muller, non? A importancia que tiña a muller no día a día, na vida da Illa de Arousa, non? Sin duda, o día que me dixeron, mira, podía escribir un libro sobre isto, o primeiro que nos dixo era: aquí as mulleres tuveron un papel que non hubo en toda Galicia. E efectivamente, por qué? Porque, claro, a remates do século XVIII empezan a montarse as conserveiras. A maior parte da man de obra son mulleres, que ademais traballan no mar. Entón, teñen unha economía propia, unha independencia económica e unha independencia de criterio tamén. E iso quere dicir que a xente participa en todas as actividades culturales, sociales, políticas, etc. E máis, un día, falando entre os dous do tema, cando estábamos co proceso do libro, el nomeou Juanito de Luisa, que é o seu tío. Eu preguntei, bueno, e cantos homes hai máis que se chaman polo nome da muller, que se coñecen? E topamos unha ristra deles que están aí. Aí demostra o peso, non? Que exactamente, e o peso veuse tamén no 36, porque, como, non sei se 8 ou 9, foron rapadas tamén, e tamén están todas aí coa súa historia, non? E concretamente hai unha que, como se chamaba, era Pepa Cullereira, unha muller que se rebelou contra todo, que non quixo baixar as orellas, que se riu de todos aqueles, un día marchou para a emigración, ela sola, despois chamou ao marido e ao fillo, e volveu no 51 coa cabeza moi alta, orgullosa de si mesma, e decide, a mí non me acojonades vos. Marchara, creo que para México, non? Para Argentina. Para Argentina, e atreveuse nos anos 50 a vir de volta de vacacións. Exactamente, cuidadito, comigo non se meten, o sea, ten un exemplo, que non foi a única, non, que houve máis, pero que digamos que para nós foi exemplo o que exemplifica a imaxe da muller, e aí remata o libro, precisamente en ese punto de esperanza, que pasado o tempo, veuse que os mortos eran semente, vendo a realidade da illa hoxe, non? Bueno, hai outra historia tamén moi curiosa, igual Juan non la pode contar, e tamén Fernando, esa chegada, ese momento histórico, a chegada da luz á illa, que creo, polo que teño entendido, que chegou bastante tarde, non? Sí, a ver, a primeira parte do libro, que se divide en tres partes, a primeira parte chamámoslle luz de carburo, porque con luz de carburo alumbrábanse moitas casas na illa, o sea, moitas casas dos pudientes, non? Porque a maior parte da xente alumeábase con velas. Sí, como podían. Pero había xente un pouco máis pudiente, os que tiñan as fábricas de conserva, tiñan un generador eléctrico para a súa casa, pero as demás xente alumbrábase con luz de carburo. Había xente incluso que tiña unha distribución pola casa con tubería de carburo, polo que circulaba o gas ou o carburo, que logo se prendía en boquillas. Más tarde chegou un alemán que veu unha feria de exposicións a Barcelona, recalou na illa e quedouse, costoulle e quedouse. E este alemán montou un generador eléctrico que funcionaba con gasóleo e vendía a luz
ao Concello de Vilanova, que era quen... Sí, daquela Vilanova, sí. Daquela dependíamos de Vilanova. Este daba unha pequena luz desde no inverno, pois desde as 6 da tarde hasta as 9. E no camiño, pois, en 2 ou 3 calles principales nada máis, tinteneaba as bombillas, e cando empezaban a tintenear, xa decíamos, alemán, alemán, varnos a fastidiar, porque já sabíamos que se estaba acabando, non? Pero si, o tema da luz, logo máis tarde, veu por un cable submarino, e hasta que veu a ponte, que a ponte non só nos veu a dar a unión ca península, a ponte veunos a dar a agua, veunos a dar a luz e veunos a dar o teléfono. Bueno, sí. Digo que no tema da luz é curioso que daquela no entroido había unha canción dedicada, está no libro, precisamente, dedicada ao alemán, que como veñas xa vas a atrapar. E unha revista que se chama Época, que fixa unha reportaxe moi grande sobre a illa. Época era a segunda revista máis vendida de España, daquela, unha semanal de 200.000 exemplares. Pois viñeron aquí un xornalista e un fotógrafo e quedaron admirados, que decían, mira, aquí a xente queda sin luz ás 6 da tarde, pero está contenta porque van a abrir o terceiro cine. 3 cines daquela, imagínate que niveles. Bueno, pues estas son algunhas das historias que nos imos a atopar dentro desta publicación. Agora, se vos parece, falamos un poquinho de como foi ese proceso de construción, reconstrucción da historia. Todo comezou, Juan, porque ti andabas aí buscando información precisamente do Céltica, do equipo de fútbol, e foi cando te decataches de que había moitísima información sobre a Illa de Arousa e sobre a súa historia, non? Exactamente. Cando eu rematei hai 3 ou 4 anos o libro da historia do fútbol da illa, tuve que hurgar en centos de hemerotecas, o sea, rebusquín en máis de 100 hemerotecas de distintos periódicos e revistas de España. Aí topeime con que xa en 1840 xa viñen noticias da illa, foi cando se puxo o primeiro faro, igual que o de Salvo, empezaron a funcionar na mesma data. Entón, cando rematei o libro, recopilei cantidade de artículos e noticias que viñen da illa que me chamaron a atención, e foi cando me topei precisamente con un titular que poñía declarado el comunismo libertario na Illa de Arousa. Ni máis ni menos, non? O que me sorprendeu, dije, pero aquí, en realidad, que é o que pasou? Efectivamente, pois, fun recopilando toda esa serie de noticias, desde afogamentos, folgas, a luz, os problemas co teléfono, e un bo día... Aí foi cando entraches en contacto, non? Con Fernando. Veo presentar un dos seus libros á illa. Que che conté. E como foi despois? Entón, supoño que Juan che comentou, oye, teño moitísima información sobre Arousa. A mí, cando presentei o 1936/36, que é a historia de como fusilaron ao meu pai, que fora xornalista e secretario en xulgado, ao rematar, Faber Cor dixo, aquí hai un home que ten un montón de material, alguén tiña que escribir da historia da illa, non sei que, non sei canto. E entonces un día díxome, este home, eu a Genito coñecera porque cando se cumpriron os 25 aniversario da construcción da ponte, ele estuvo falando dela, invitoume os langostinos, que estaban moi bons, por certo, moi bons. E entón nos foi vernos, nos bostaron 1 minuto e medio para poñernos de acordo. Nos estructuramos, mira, el ten todo o material guardado, archivado, ordenado, por temas, por datas, entón era pedir, dar. Mira, no mundo, na cultura, nas sociedades, hai unha xente que garda os tesouros. Eu cada vez que penso nela ou penso en outras persoas como ela, acórdome destes mosteiros que tiñan unhas cavidades por debaixo da terra para esconder os códices, os papiros, os pergameos. Por qué? Porque era a base onde tiñan da medicina, da filosofía, da historia. Viña unha invasión e podía destruir o mosteiro, pero a cultura, que era o corazón que late e que volve a abrir vida, estaba aí. Pois Genito desas persoas, teno todo aí guardado. Entón, claro, para mí foi topar un filón, porque eu que estaba acostumbrado a busca aquí, busca lá, busca no outro lado. Todo ese traballo de documentación xa estaba... Efectivamente, o 99% do traballo estaba ele, entón foi poñeros de acordo, poñeros en contacto con máis xente para que nos dera máis perspectivas, e a idea foi, vamos a contextualizar esta historia, non facer un libro da memoria histórica ortodoxo, como foi todo o mundo, non. Vamos contar a vida da illa. Entón, para saber o que é a vida da illa, e para entender o valor das cousas, hai que saber que pasaba daquela no resto do mundo. Entón, fomos indagando, ver o que pasaba, para situalo todo e que a xente entenda
o que pasaba aquí o que pasaba en outros lugares, non? Neste caso de reconstruir historias ou a historia, o traballo xa viña estupendamente feito por Genito e había a sorte de que fuches atopando toda esa información, que non sempre é doado atopar esa documentación ou cando hai que che deixen quizá aí subir o fallado e recoller ese documento, non? Sí, a verdad é que é un traballo laborioso, un traballo laborioso, pero gustoume máis, emocionábame ver, porque hoxe con internet ten moitas posibilidades de divulgar en moitas hemerotecas, non? Pero claro, tamén ten que daquela poñíase Isla de Arousa, non se poñía Illa de Arousa. Había outras veces que xa salía como Illa de Arousa. E todo iso fun indagando cantidad de noticias, pero noticias a veces, afogamentos, por exemplo, hai que ver a cantidad de afogamentos que había. Morría moita xente afogada na illa, moita xente. Daí ven que o faro da illa, que foi outra das cousas que me sorprendeu, pois o faro da illa é da canda das Illas Cíes ou da canda da illa de Sálvora, que van a ter 200 anos. E hai moitísimas noticias, e logo non só da prensa, incluso de libros, que o comentamos no libro, pois hai un libro de Julio Camba, que se chama Playa, Cidades e Montañas, e tamén el conta como nunha ocasión, nos anos 30, foi á illa. E foi á illa e sorprendeulle que cando viron pasar, dicían, aí va, el anarquista, el anarquista. E digo, coño, el anarquista, pero habrá máis xente máis anárquica que a Illa de Arousa. Aquí non hai policía municipal, cada un construye onde lle dá a gana, e chamamos anarquista. Pois cousas así como esas, como as que comentaba Fernando, de revistas e de periódicos, pois hai cousas moi bonitas que hoxe falamos do turismo, que é tan importante, que estamos vendo aquí en Sanxenxo. Pois hai reportajes do ano 30 onde se solicitaba para a illa que se fixera algo sobre o turismo, porque xa era unha potencia turística. Xa era un paraíso daquela. E non só eso, fíxate, se pedía que se potenciara a arqueoloxía, que parece que é de onte, para atraer turismo, xa daquela. Mira ti. Claro, e fíxate o traballo que fixo Genito, que hai material como de 20 e tantos xornais, e a maior parte deles hoxe non existe, non? De onde sacamos material. Logo, claro, tamén metemos un montón de fragmentos de pensadores daquela época, poemas daquela época, reportaxes enteiros, de maneira que é un libro de 4 mans, pero no que hai un montón de xente escribindo, non? Que está dando, digamos, o seu punto de vista, non? E nós o que tratamos é de engarzalo ben para que fose fácil de ler e que sea ameno e nada máis. Tamén en todas estas historias recollese un poquinho esa conciencia de clase ou esa solidaridade que sempre houve na illa históricamente, que aínda se mantén viva. Ti, Genito, que eres veciño da Arousa, non lo podes confirmar, non? Que ese espírito aínda se mantén, non? A día doxe. A pesar da ponte, que sacounos un pouco do aillamento que tiñamos, pero a illa sigue tendo unha entidade propia. Hoxe en día, a pesar do turismo e da comunicación que nos permite a ponte, 90% da illa sigue vivindo do mar. Na illa hai máis de 400 bateas. Na illa hai un censo de 500 mulleres mariscadoras. Hai un censo de 600 e pico de mariscadores. O sea, a illa sigue vivindo do mar e sigue sendo un pouco anárquica. Sigue sendo, a pesar de que xa a mezcla co continente, non? Pois sigue habendo, hai moita xente. Ainda hoxe se di, coño, con quen se casou Folito? Con un de fora. Un de fora, non? O de fora é moi normal. Está a illa e o resto do mundo, non? Carlos Blanco di moitas veces, eu vivo na illa, pero eu son un de fora. Eso ainda sigue, a pesar de que xa levamos casi 40 anos de ponte, non? Pero si, a solidaridade sigue existindo moitísima. Demostrouse cando foi do Prestige, que a illa volcouse por completo co tema, non? Seguimos sendo un pouco anárquicos, un pouco independentes, a pesar de que temos a ponte, que tamén foi moi necesaria. Claro. Bueno, Fernando, ti non é a primeira vez que escribes un libro, e neste caso foi un libro compartido con Juan. Como foi esa experiencia de escribir, neste caso, a 4 mans? Pues foi interesantísimo polo que te digo, porque nos entendemos desde o primeiro momento, non? Puxamos as cousas en orden, e foi na época da pandemia, entonces apenas nos podíamos ver, pero claro, nos estábamos comunicando constantemente, eu pasáballe textos, el pasábame textos, el outra vez a min, e confirmamos, despois, como el ten varios amigos que son profesores en colexios, institutos e demais, pois tamén repasaron, tamén nos deron o seu punto de vista, e como tivemos moito tempo, pois podemos redondealo e facelo con moito gusto, non? E o que decías da illa,
para a nosa peculiaridade é que o día que o presentamos estaba o auditorio a reventar e houve xente que levou 4 libros. O sea que non hai casas sen un libro, non hai casas sen libros. Iso é gratificante. Nas 3 librerías da illa síguenme pedindo libros cada 15 días, porque incluso xente de fora ven a pedir o libro. Claro, que está tendo bueno, podese comprar físicamente, pero tamén por internet, non? Non, por internet non temos ahora, temos en Vila García, se pode coller nas librerías, en Pontevedra tamén hai algunha, pero vamos, como nos cadrou co verán en diante, ata despois do verán ainda vamos facer máis presentacións, despois faremos moitas máis, entón seguiremos con esta historia, non sabes? Pois aí está, Papel de Estraza. Fernando, Juan, foi un placer recibirvos aquí, parabéns por ese gran traballo que se recolle aí nesa publicación, así que se os parece brindamos polo voso traballo, por esa historia que se recolle en Papel de Estraza, collemos aí, pásalle esa copiña a Fernando, esta para ti, Juan, e facemos aí un brinde, pois, pola Illa de Arousa, ni máis ni menos. Moitas gracias, a verán. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois seguimos no Verán Verán e chegou por fin o momento con máis sabor do programa, o Saborea o Salnés. Esta semana marchamos ata o Concello de Meis, no Obradoiro de Hostalería, reinventan os clásicos callos da localidade acompañados dun cóctel moi orixinal. Esta é a súa proposta. Benvidos a unha edición máis de Verán Verán no apartado de Saborea o Salnés. Hoxe nos vamos, desde aquí desde Sanxenxo, nos vamos a trasladar a Meis con os típicos callos, o prato típico de allí. Pili, e vos con que nos ides a graciar? Pois nós hoxe con un aperitivo chamado Negroni. É un cóctel clásico de 1919, fíjate tú, si ten anos. Que maravilla. Aí vamos. Nós aquí, en este caso, os típicos callos os vamos a presentar de unha forma distinta, que vai a ser con un ravioli feito con calabacín, de acordo? No cal xa temos aquí os ingredientes e vamos a proceder. Nos aquí o que fixemos foi elaborar uns callos tradicionais, cocendo os garbanzos cos seus tropezóns, de acordo? Cos garbanzos o que fixemos foi unha crema, que temos aquí triturado, aquí temos os seus tropezóns, e co caldiño de cocer ambos fixamos a salsa típica dos callos. E o que vamos a facer tanto coa crema, cos seus tropezóns, vai a ser rellenar estes calabacíns que temos aquí laminados, que temos blanqueados, que os vamos a marcar logo a plancha. E vamos a servir eses ravioli recheos coa salsiña dos callos que temos aquí xa elaborados. Entón vamos a proceder a preparar o noso ravioli, de acordo? Entón vamos a coller o calabacín que xa temos aquí laminado, vamos a facer unha cruceta para formar o ravioli. O ravioli, quer dizer, o calabacín en sí non é un ingrediente que vai no medio do ravioli, senón é en sí o ravioli, de acordo? Botamos a cremiña de garbanzos, de seguido lle añadimos os tropezóns, queda moi gelatinoso, queda todo moi pegadiño, e agora procedemos a facer o noso ravioli. Revisamos ben, apertamos ben, e aquí temos formalizado o noso ravioli. Nada, botamos un pouquiño de aceite e agora simplemente pois, marcamos na plancha. Os ingredientes a hora de degustar este plato son todos os propios dos callos tradicionais. Aquí non estamos innovando ni facendo cousas raras, simplemente que o que fixemos foi emplatalo no medio deste calabacín a modo de ravioli, de acordo? Pero a forma de preparar o plato é a forma tradicional, como se elaboran os típicos callos. E agora encima terminamos decorando cos pementos asados. Bueno, Pili, despois deste plato que... Saco, ahora che digo, pero que non paras de sorprenderme. Isto é espectacular. Pero raro, non? No, Dime pero... a verdad, dicirme meter uns callos no medio dun calabacín, de verdad, pero por eso, que é espectacular, para mí é espectacular. Pois mira, vamos a facer, para non perder tempo, un Negroni,
que é un cóctel clásico venos de Italia e do 1919, nada menos. Carai, que memoria tes. Cocktails for three, good company. Ingredientes, entonces temos ginebra, Campari e vermú. In close harmony. Vamos alá entonces, vámoslo a facer agitado. Cocktails for three. Son partes iguales de ginebra, Campari e vermú. With a smile, I'll have a beer. Remexémolo nun vaso mezclador, mentras temos a copa enfriando con xeo, que despois lle retiraremos. We relax and drink and chat and have a good time. Quitamos o xeo a copa para enfriala e xa vamos a volcar aí o cóctel remexido e rematámoslo aromatizándolo con un poquinho de corteza de naranxa. Cocktails for three, in good company. E xa está, Negroni para disfrutalo. And we're so happy. I got my sisters and me in close. Pois nada, Paco, aquí temos o aperitivo, a ver que se parece, xa vamos co teu platiño de callos que ya vamos. A verdade é que, mira, hasta o color é moi parecido ao que é a salsiña do Óscar. Nos pareció una idea estupenda, fuimos dando varias formas, hicimos varios prototipos y al final acabamos con esta silueta, ¿no? Que representa por una parte la costa gallega, que representa también los montes y las formas del camino para llegar a Santiago, ¿no? Non somente se pode facer efectivamente o Camiño de Santiago a pé, por terra, senón que tamén se pretende fomentar iso, que hai unha ruta alternativa, unha ruta marítima para poder chegar hasta Santiago de Compostela. Isto un poquinho que se quere potenciar, non? Entre os visitantes nacionais como os que veñan, por exemplo, de Europa ou de outros continentes. Claro, queremos potenciar que las embarcaciones locales se muevan a lo largo de toda la costa gallega, que vayan conociendo los diferentes puertos. Eso es importante para que haya movilidad y para generar afición en la náutica gallega, pero por otro lado también queremos potenciar que vengan navegantes de otros países, del norte de Europa, también de Portugal, y potenciar así la actividad náutica. La actividad náutica representa un volumen importante de puestos de trabajo. En el 2019 habían llegado a una cifra de 2.200 empleos derivados de la náutica recreativa y hay 350 empresas en Galicia que se dedican a la náutica o que están relacionadas con la náutica recreativa. Falamos agora de cantas ondas hai nos portos deportivos en Galicia, máis ou menos, cantas están instaladas, dende cando? Pues empezamos a instalarlas a principios de julio, están instaladas todas y son 35 ondas en total. Aparte de los puertos deportivos nuestros, también se instalaron en autoridades portuarias del Estado, también vinculadas al Camino de Santiago, y que se han unido a la iniciativa de potenciar el camino por mar.
recuperar un pouco tamén os niveis, non? Previos á situación sanitaria que nos está afectando, os niveis, digo, de tránsito nos portos da nosa comunidade. Efectivamente, pasamos de tránsitos en el 2009, más o menos, no llegábamos a los 4.000 tránsitos, se pasaron a más de 10.000 en el 2019 y el año pasado tuvo un descenso importantísimo de más del 65%. Con lo cual afectó sobre todo a los puertos que admiten tránsito, les afectó muy negativamente en el resultado y en la actividad. E cal é esa ruta que podemos facer por Galicia? Comeza no norte, en Ribadeo, podemos baixar hasta as Rías Baixas sen ningún problema e ir coñecendo a nosa costa, a costa galega. Efectivamente, puedes empezar en Ribadeo, pero bueno, puedes empezar en Hondarribia, podemos hacer la costa entera o puedes venir desde Inglaterra o desde Francia, ¿no? Tienes que hacer 100 millas náuticas a vela y transitar a pie los últimos kilómetros hasta llegar a Santiago y así consigues la Compostelana. Pois nada, aquí continuamos no Verán e recibimos no Concello de Sanxenxo a primeira e única que saibamos drag pandereteira de toda Galicia. Chámase Meigai, que tal? Moi boas. Aquí estou eu, Meigai, a drag pandereteira en directo para o canal Rías Baixas e para Galicia inteira. Iso de en directo, bueno, deixámoslo aí entre comillas. Eu estou sempre en directo, porque o amor e o cariño da xente... Eso sí, iso vai directo a todos os nosos espectadores, claro que sí. Bueno, antes de nada, contanos quen é Meigai. Bueno, Meigai é unha personaxe teatral, é unha personaxe, é unha rapaza, que di así: quixera contarvos unha historia dunha nena calquera. Din que aconteceu na Galicia, pero bueno, podría ter sido en Turquía. A nena abriu un día unha porta, tras ela unha fantasía. Na aldea, cando a viron vestida, algo quería contar e non o escondía. Así son as primeiras palabras do meu espectáculo A Drag Pandereteira. A Meigai é unha personaxe, é a resposta á pregunta como sería unha drag de Galicia. Claro. É un exercicio artístico, simplemente. Ti cando creaches toda esta personaxe, claro, dixeches, pois eu voume inspirar na tradición galega, no folclore do país, non? Como foi ese proceso un poquinho de creación desta personaxe? Bueno, o proceso, hai algunhas persoas que lles resulta moi místico, moi curioso, para min é unha cousa moi simple. Eu era unha persona, a persona que está debaixo da máscara, eu era unha persona que xa me gustaba, xa practicaba o drag, o arte do transformismo, que é unha arte sen xénero, esa arte escénica que xoga cos marcadores de xénero, verdade? E por outro lado, eu nese momento estaba xa a aprender a pandeireta, estaba a, bueno, son daqui. Entón, para mí simplemente foi unir dúas cousas que para min eran naturales, a disciplina do drag e a nosa música, para min simplemente era natural unilos. Pero despois levei no máis adiante e dixen, hai que crear unha personaxe, hai que crear unha obra de teatro. Claro, e como foi ese momento no que te deches conta de que había que facer todo isto? Bueno, isto foi así un pouco como todo polas circunstancias, non? Eu presenteime a un concurso destes que se organizan nos Orgullos para visibilizar as artistas diversas. Eu quería facer unha cousa diferente, eu quería que a xente se lembrara de min e eu gañara ou non. E dixen, bueno, por que non fago unha canción con pandereta, por que non me presento con pandereta? E presenteime con 4 farrapos mal postos, 7 panos, eso era toda a miña roupa, levaba 7 panos postos, e non tiña nome, non naceu con nome a personaxe. Foi despois dunha etapa máis introspectiva, cando eu busquei a intención da personaxe, non que quere contar esta personaxe, que podo facer eu que non fagan outras artistas, e é un pouco por aí onde xurde Meigai. Por que Meigai? Meiga é unha muller sabia, misteriosa, da nosa tradición. Unha meiga non ten por que ser unha bruxa, non ten por que ser mala, é unha muller sabia e misteriosa.
como a mí. Como a ti, non? Meiga I e ese toque iPhone, ese toque tecnolóxico. Ese toque moderno, non? Ese toque de actualidade. Eso de moderno é moi do século XVII. É que eu sou un pouco vello. Eu son moi contemporánea. Mira, ese concurso foi na cidade de Pontevedra, non? Aquí ao ladiño. No, este concurso foi na cidade de Vigo. Ah, porque ti es de Vigo, pero tamén estiveches tamén por Pontevedra. Os orixes tamén, non? De Meiga I tamén... A boa vila foi a que veu nacer así xa no escenario dignamente a Drac Panderetera. É unha cidade que bueno, lle teño moito cariño polas persoas que fan ali posible que artistas como a min teñan un espazo digno. E en que ou quen, mellor dito, te inspiraches para crear esta personaxe? Antes de empezar a gravar, falachesme xa de Ana Quiro, non sei en que outras personaxes así quizáis galegas ou quizáis universais, non o sei, te inspiraches para a túa personaxe? Bueno, realmente as miñas inspiracións son moi variadas, poden ir desde unha máis clásica Ana Quiro, que sendo clásica foi moi punky, porque rompeu estereotipos, ela foi a Barcelona e dixo, eu quero cantar en galego, e lle dixeron, bueno, eso non se va a vender, e ela dixo, espera que sí, e ao final é unha das nosas artistas máis vendidas. Mercedes Peón, que tamén é unha fai o que lle dá a gana, tamén me interesan persoas como Rodrigo Cuevas, que está facendo un pouco... Canto está petando agora, non? Efectivamente, pero iso por algo, non? É porque os povos buscamos orixes nun mundo tan globalizado, necesitamos tamén saber onde pertencemos. E esta fantasía miña, a fantasía galega, tamén busca dar resposta a eso, non? Como é unha fantasía, como sería unha fantasía na nosa terra, porque en xeral na cultura, pero en concreto no transformismo e no drag, hai unha americanización moi grande, non? Hai uns impactos de culturas estranxeiras que realmente están disolvendo o que nós podemos decir, o que nós podemos achegar a nós mesmos e ao resto do mundo. Claro, porque pensamos en transformismo, se nos baixa a cabeza, non, inevitablemente a Madrid, quizáis a películas americanas, non? Cousas así, non? E iso non é así. Porque, por exemplo, temos mostras, vouche dar unha lección de historia. Vai. En Galicia, por exemplo, temos mostras de espectáculos transformismos, por exemplo, en 1898, en Lugo. É dicir, estamos falando de Lugo 1800, século XIX, no que xa se rexistran primeiros espectáculos transformistas. Isto está recollido... Aí documentada, non? Documentado nos xornais da época. Bueno, varias reivindicacións nunha mesma personaxe. O primeiro, evidentemente, a reivindicación do diverso, non? Bueno, eso de que son reivindicacións, dilo ti. A ver. É dicir, sí que é verdade que pode haber unha certa intencionalidade porque é algo artístico, cando eu fago un guión, cando eu preparo unhas cancións e non outras, cando eu escollo unhas artistas para imitar e non outras, hai unha intencionalidade, verdade? Pero moitas veces, non sei se estarás de acordo comigo, hai unha tendencia a pensar que o noso, o diverso, o marica, é o diferente, non? E sempre estamos reivindicando, cando non pensamos, por exemplo, que esta xente aquí nua na praia está reivindicando a desnudez, simplemente están gozando da praia, gozando deste bo día que temos, ou cando un señor vai a ver o fútbol e berra e enche as prazas e rompe con todo, non pensamos que é unha reivindicación de identidade, pero sí que está ocupando no espazo público a súa identidade. Entón, eu quero romper un pouco esta idea, aproveitar este momento, esta pregunta que me das para romper isto de que as persoas disidentes, as persoas que non somos non normativas, simplemente vivimos. E se ao resto da xente lles parece unha reivindicación eso, é que igual teñen que revisar o estancos e o pequeniños que son os seus esquemas. Non sei que pensarás. Queda aí esa reflexión. A ver, non sei, a segunda reivindicación, que igual tampouco a consideras así o noso folclore, a nosa música tradicional. Neste caso, ti reivindicas ou non reivindicas? Unha vez máis, para min non é unha reivindicación, é simplemente, eu vivo aquí, é a música que escoitei, é a música que a min me fai transmitir, que eu podo contar as cousas que a min me interesan, e, polo tanto, para min é unha ferramenta natural. Non é unha... É o que che sale, non? É o que me sae. É dicir, por que ten que ser unha reivindicación falar na nosa lingua e cantar a nosa música? Claro. Basta! E tamén o papel, non? O papel neste caso da muller que neste caso tamén se visibiliza co teu vestiario, coa túa caracterización, que tamén está moi presente, non? Nos teus espectáculos, non?
Bueno, evidentemente hai unha reivindicación da muller como tesouro do folclore, non? Aquí, na maioría das culturas, pero tamén na nosa, Galicia, Asturias, León, tal, as mulleres foron aquelas que cas súas pandeiretas gardaron as coplas, transmitironas de xeración en xeración, neses cantos de recollida, neses cantos de sega e todo iso. Entón, home, case todo o folclore debémoslo ás mulleres, sinceramente, é o que hai. Non o inventei eu eso. E despois, tamén vou facerche unha apreciación. Ben, un apuntamento. Un apuntamento. Meiga aí, ti crees que é unha muller? Eu igual non ten xénero, non o sei. Bingo! Ah, mira que aplicado, ves? O drag, o transformismo, é unha disciplina que xoga co xénero, é unha disciplina que vai máis alá de si somos homes ou mulleres antes e despois da maquillaxe. É unha... maravilla. Non sei que pasou aí. É unha arte que nos permite explorar o xénero e romper cos estereotipos. Quero dicir, cando alguén me pode dicir, alguén me pregunta, bueno, pero ti vas de muller. Claro. E eu podo che preguntar, algunha vez vistes unha muller con esta barba? Unha muller vestida así, claro. E cunha muller que lle chega o eyeliner ata aquí. Quero dicir, un pouco de sentidiño tamén. Claro. Bueno, mira, fai un par de semaniñas tiñamos por aquí no Verán o cabareteiro Nelson Quinteiro, que viña a presentarnos un espectáculo maravilloso, e claro, falando con él me decía que claro, moitas veces a nosa tradición, a nosa música está como metida aí, non, nunha vitrina dun museo, que non se pode tocar, que non se pode reinventar. Neste caso sí que se pode, non? Como nos dicía él, cos seus espectáculos, que tamén os reinventa ese folclore tradicional, ti tamén os teus espectáculos reinventas, non? A cultura popular, non? Que non é unha cousa estanca que non se poida mover, non? En primeiro lugar, tirando un pouco tamén de un pouco de teoría, direiche que a tradición é selectiva, é dicir, nós desde o presente seleccionamos o pasado. Aquilo que debemos conservar, non? E aquilo que é tradicional e aquilo que non. Eso cambiámolo. E por outro lugar, evidentemente, o folclore é do pobo. O folclore é do pobo que o canta, do pobo que o baila, do pobo que o cambia. Se decidimos que no folclore imos meter autotune, pois claro, pois por que non imos meter autotune? Evidentemente, o folclore é a expresión dun pobo e, por tanto, ese pobo é quen decide que se vai facer con el, pero o importante é facer algo. Se alguén quere cantar as cancións igual que no século XVIII, perfecto, eso é unha conservación, non? Eso é unha cousa importante, pero se alguén decide facer unha fantasía drag ou unha cabaretera ou que sea, pois evidentemente temos que ir para aí porque é a única forma de que o folclore sobreviva. Bueno, pois aquí estamos, seguimos no Verán falando con Meiga I, neste caso, con esta pandereteira drag que nos está acompañando nesta semana. Unha pandereteira que leva tamén moitísimas prazas xa ao longo deste Verán por os distintos puntos do país, non? A pesar de todo e a pesar das circunstancias non paraches, non? Bueno, parei un pouco máis do que quixera. Bueno, non, en realidad non parei, son un pouco vaga, pero é o que hai. Moito traballo, en definitiva, a que non lle gusta estar na súa casiña tranquila. Claro, pero hai que traballar tamén, non? Pero este verán sí que é certo que máis que traballo de fantasía, máis traballo de drag, sí que tiven máis do meu traballo, que é de xestión cultural, porque, bueno, hai moitas cosas que facer e alguén ten que facelas. Pero sí que é verdade que, bueno, este ano, pois sí que estiven aí en Pontevedra, nas xornadas da diversidade de Pinto e Maragota, un formato así máis académico, que tamén sei facer. E, bueno, é hora da promoción xa? Sí, adiante, toda a cámara para ti. Pois xa está, pois é hora da promoción, direi que o próximo evento que tedes comigo será en Monterroso, na vila de Monterroso. Provincia de Lugo. Provincia de Lugo, o último fin de semana de agosto, dentro da programación Escolma Diversa da Rede Museística Provincial de Lugo. É dicir, o Museo de Lugo está acolléndome a min, a drag pandereteira, para ir facer un espectáculo moi didáctico en Monterroso, que é o Fogar do Agroqueer. Efectivamente, pois están tamén os espectadores que nos están a ver por Canle Ribeira Sacra, que tamén que tomen boa nota e que se acheguen tamén ata Monterroso. Por suposto, pero cas medidas vai ser unha cousa íntima, Así que mellor igual
quedade na casa. Bueno, ti nas túas redes sociais, os que queden na casa tamén te poden seguir nas túas redes Por sociais, porque suposto. tamén estás aí a tope que non paras de publicar cousas. As miñas redes... Eso é mentira. Eu sígote e subes bastantes cousas, Bueno, máis que a min polo menos xa. Intento subir, sabes que pasa? Que teño unhas reflexións entre publicar, non publicar, porque ao final, bueno, a min gustame o contacto coa xente, gustame o directo. Eu non sou un artista de Instagram, eu sou un artista de directo, do contacto co público, Xa. cantar e contar as miñas historias. E bueno, fago o que podo. Que me queira seguir nas miñas redes sociales, son moi sinxelas, é meiga/i. Aí está. E a miña web meiga/i.eu. Perfecto, pois tomamos nota desas dúas direccións e precisamente eu nas túas redes sociais aí cotillando un pouco vin que te definías no teu Instagram como moza rara. Moza A ver, rara. isto por qué? Por que consideras? Bueno, isto é polo que levamos falando, No, é porque pero... levamos falando media hora. Ti algunha vez viches unha moza así? No, pois xa está, unha moza rara. Pero unha moza exótica, quizás? No, eso de exótico, no. Non che gusta? No, porque non considero que sexa exótica na túa terra, non? O momento que o folclore sexa exótico Aí na nosa propia terra, malimos, non? me mato. Malimos. Bueno, mira, tamén, non sei se... Bueno, xa dicía ao principio que saibamos esa primeira e única drag pandereteira que temos en Galicia, pero noutras partes do mundo creo que ti sabes doutros casos, doutras personaxes que sí que aproveitan a cultura popular, non, do seu país e basean a súa personaxe drag no seu folclore propio, non? Non sei se quizáis en América ou... Sí, hai moitos exemplos realmente. A ver, todas as persoas, todo o mundo colle referencias ás súas culturas. Eu creo que unha primeira referencia así un pouco que nos ven á cabeza é Andalucía, con esas drags folclóricas que imitan as folclóricas que visten os seus vestidos. Sí. E realmente, un pouco por aí tamén nacín eu, tamén decidín eu facer a drag pandereteira, porque vin a Andalucía e dixen, por que se están seguindo a súa tradición e collendo da súa tradición, nós non. Claro. Nós, por que non? Porque somos unha cultura minorizada, jiji. Pero despois sí que é verdade, hai outros exemplos, en América Latina hai unha moi interesante que se chama Bertolina Xixa, moi reivindicativa, en Turquía, en Italia, realmente en case todos os países escarbas un pouco atoparás, porque ao final cada quen quere expresarse e quere expresar as súas cousas. Bueno, detrás de Meigai está Javier Sánchez. Que parte de Javier hai dentro de Meigai? Bueno, hai unha parte... Imos deixalo aí. Hai unha parte porque ao final, como a personaxe nace de min, non? A personaxe de Meigai é, digamos, unha parte concreta de Javi. Pero é unha parte moi levada ao extremo, moi levada á arte, moi levada ao ámbito escénico. Pero evidentemente a persona ten moitos intereses, ten moitos gustos, gustalle dormir, gustalle cantar, gustalle ler, gustalle beber, estes fantásticos produtos. Martín Codas, non? Somos persoas redondas, completas, con inquedanzas, medos, inseguridades e desexos. Pois aí está, por primeira vez no Verán Verán, a primeira e única que saibamos drag pandereteira do país, a primeira e única que saibamos drag que temos en Galicia. Eu digo única porque eu son única como persona non hai dúas como a min. Pero, por favor, se algún día xurden máis drags pandereteiras, adiante. Que benvidas sexan, por suposto. Pois... Pero que me pidan permiso, non vai a ser que igual me teño que buscar outro traballo. Claro. Bueno, pois nos imos ir marchando, de contado, rematamos o programa desta semana e facémolo, xa saben, con música, con Macarena Tejada, que ven de Narón e que visita esta semana o set musical do Verán Verán, non sen antes agradecer a visita de Meigai. Foi un placer coñecerte e charlar contigo aquí no Verán Verán, e xa sabes que nos aquí temos un ritual que é brindar, así que collemos as nosas copas e se che parece brindamos pois polo que ti queiras. Bueno, eu brindo polo Verán Verán por darme esta oportunidade, por darme voz, por dar voz a un colectivo discriminado como son as folclóricas de Vigo. E por que teño que brindar? Pois por nada máis, pola cultura do país e rematamos. Pois si, brindo pola liberdade e polo cariño, pola revolución dos afectos. Moi ben. Que te parece? Moitísimas grazas. Canto máis
se intre da malento teu recordo. Recordo doce puro dos teus dedos envoltos, envoltos no meu cabelo como símbolo dun todo. Deixas marcado un corazón pequeniño, recordos impresos nos seus olliños. Deixas caricias tatuadas na pel, momentos que vivirán nel. Crecí a carón do teu peito, coas tuas mans alcancei o ceo. Hoxe ese ceo chora pola perda dun amor verdadeiro. Como fago sin ti, miña nai, como choro sin os teus brazos, como calmo esta dor que o peito deixou quebrado. Mirarei o ceo para ver o teu sorriso, cerrarei os ollos para sentir os teus bicos, cantarei o mar pola noite, polo día, gritarei grazas miña nai, grazas miña naiciña. Como fago sin ti, miña nai, como choro sin os teus brazos, como calmo esta dor que o peito deixou quebrado. Como fago sin ti, miña nai, como choro sin os teus brazos, como seguir loitando se ti non estás ao meu lado. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.